Evidencia, todo o mundo xa o sabe que o señor Feijó non lle saen as contas, cada día máis galegos e galegas están a retirar a súa confianza, eso sabe perfectamente, galegos e galegas abrasados pola política do Partido Popular, desengañados coa inutilidade e injustiza desta política, non? E ademais, dentro desta intento desesperado de manterse no poder a través de puxeirazos e de trampas, bueno, incluso chegan a desfachatez de plantexar esta reforma en pleno mes de agosto, ¿no? Diré unha cousa chamativa, ¿no? Diré, en fin, que evidencia cal é, ¿no?, a súa verdadeira intención, ¿no? Desde logo, para o Bloque Nacionalista Galego, a crise non se vai a solucionar de ninguna maneira reducindo a calidade da democracia. A crise vai a solucionar optando decididamente por cambiar o rumbo, desde logo por combatir estas políticas, en este caso, que leva adiante o Partido Popular, injustas, inmorais e inútiles, ¿no? E o señor Núñez Feijóo, e iso lle agradecerían, seguro que todos os galegos e galegas, donde debería estar centrado en buscar solucións aos problemas reais deste país, ¿no? Seguro que lle agradecería, ¿no?, en combater o paro, debería estar centrado en defender Galiza, ¿verdad?, e os seus intereses tamén frente a Madrid ou Bruselas, cousa que non fai, ¿no? Polo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego, a proposta de pucheirazo electoral que plantexa o señor Feijóo vai a ser, ademais, o epílogo indigno, epílogo indigno do peor presidente da historia de Galiza. E é, de logo, trágico acabar un mandato como vai a rematar con indignidade. Vai a ser o presidente que sí pasará a historia como presidente que quixo manterse no poder a toda costa, a calquer prezo, dando, polo tanto, deixando en evidencia que é o único que realmente lle interesa, ¿no? Polo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego, en este tema sobran demagoxias e sobran aprendices de burxo e sobran mensaxes fascistizantes á sociedade, ¿no? Dende logo, para o Bloque Nacionalista Galego, que quede rotundamente claro, non se trata de defender ningún privilexio. Trátase de defender a democracia e de defender a nosa dignidade como nación, como país que somos, queira que non, o señor Núñez Feijóo. E por eso, cando aparecen argumentos como os que está utilizando o Partido Popular para tentar convencer a ciudadanía da bondade da súa proposta, temos que decir que insultan a intelixencia dos galegos e galegas. É un insulto a intelixencia que portavoces do Partido Popular digan que coa forro no gasto, en fin, público, no número de diputados se vayan a facer garderías. Hai que votarlle valor. Ou como é absolutamente un insulto a intelixencia, afirmación do señor Núñez Feijóo dicindo aquilo de que un parlamento é tan democrático tendo 100 diputados como 60. Claro, efectivamente, é tan democrático tendo 100 diputados como 60 si a elección para esos diputados é democrática. É democrática. Porque a clave, efectivamente, ao final non vai estar no número, senón en como se obtén a representación. E Feijóo non quere unha elección democrática desos deputados e deputadas, ¿no? Polo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego, a proposta de Feijóo supón a ruptura unilateral de demasiados consensos. Unilateral. É un punto de partida para o Bloque Nacionalista Galego inaceptable. E, por certo, dende logo, cando o Partido Popular se atreve a pedir nunha carta que se lle envíen propostas alternativas, volvo a decir, hai que votarlle valor cando teñen decidido que sí ou sí
aprobarán o que les propoñen, en fin, sexa cal sexa opinión social ou opinión dos demais, non? E por lo tanto nos reiteramos que non imos participar, o Bloque Nacionalista Galego non participará nesta farsa antidemocrática. O Bloque Nacionalista Galego non será cómplice nin por activa nin por pasiva no intento de Feijóo de vulnerar, dende logo, reglas de xogo que efectivamente en este momento son as que están vixentes, non? E por demais, eu reitero que dixo a miña compañeira, non? Naturalmente, se se quere falar de disminuir gasto público, o Bloque Nacionalista Galego ten propostas concretas para disminuir ese gasto público, por certo, antitéticas seguramente as do Partido Popular. Témolas. E se queremos falar deso, falemos. Queremos falar de gasto inútil. Suprimamos as campañas de propaganda. Podemos falar, e perdonadme xa que falen estos términos, porque xa un non sabe de que falar. Podemos falar hasta de Montepío, hombre. Montepío. En fin, esa residencia de luxo, señor presidente. Bueno, pero tamén, si queremos falar de nova arquitectura institucional, falemos. Si non, non temos ningún problema en falar deso. E, polo tanto, efectivamente, vexamos como podemos aforrar gastos suprimindo diputacións, por exemplo. Suprimindo diputacións en vez de engordalas, ¿no? Bueno, e si queremos falar de nova lei electoral, falemos. Pero falemos efectivamente buscando un acordo final, tendo en conta as propostas de todo o mundo, con vontade naturalmente de acordo, e dende logo, sempre que parta de unha premisa básica esa reforma, a fortalar a democracia. Si parte desa premisa básica, nós non teremos ningún problema en discutir. Pero isto, naturalmente, non lle interesa ao Partido Popular. Porque isto, efectivamente, habría que facelo demoradamente, con sosiego, etcétera, etcétera, etcétera. Por lo tanto, xa para rematar, dende logo, esta decisión para nós é gravísima, rompe, desde logo, moitas cousas no ámbito democrático, pretende degradar a democracia simplemente para o señor Feijóo manterse no poder, e dende logo volvemos a decir que nos opoñeremos rotundamente, pero tamén invitamos a todas as forzas políticas, invitamos tamén a todas as forzas sociais a pronunciarse contra este pucheirazo. Invitamos a todo o mundo a facelo. E estou seguro de que se todos e todas nos poñemos a ela, faremos retroceder o Partido Popular neste intento de golpe antidemocrático antes de que se consume. É necesario, por todos os medios, intentar evitar que se consume este golpe antidemocrático. Por lo tanto, esta é a nosa posición, e en calquer caso, para nós, en definitiva, si se pretenden alterar as reglas da maneira que o quere facer o señor Núñez Feijóo, nós de logo creemos que, en todo caso, que o faga só. Que o faga só. Que a intención do Partido Popular de levar adiante unha reforma electoral que na práctica se reduce a reducir o número de escanos que hai no Parlamento de Galiza. Para o Bloque Nacionalista Galego, esta é unha proposta que o Partido Popular fundamenta en premisas falsas e que constitúe un intento desesperado do Partido Popular por perpetuarse no poder. O Partido Popular é consciente que neste momento non ten a maioría absoluta, que ten a maioría absoluta perdida, e o único que está intentando facer é cambiar as reglas de xogo co obxectivo de conseguir máis escanos no Parlamento con menos votos. E isto, para o Bloque Nacionalista Galego, só ten un nome que é fraude electoral. Creemos, ademais, que o sistema electoral é un dos elementos básicos do noso sistema democrático. Calquera cambio sobre as reglas de xogo democráticas ten que ser froito de un debate sosegado, ten que ser froito dun amplo consenso social e político, estudado con detimento e, desde logo, nunca xusto antes dunha convocatoria electoral.
Ninguna destas condicións se cumpre neste caso. A proposta do Partido Popular rompe claramente cas normas democráticas e altera, ademais, un principio básico nun sistema democrático como é a proporcionalidade e a representatividade dos cidadáns. De feito, esta proposta o único que fai é afondar na desproporcionalidade do sistema e, por o tanto, nos creemos que é unha proposta que vai claramente nunha dirección contraria a que defende o Bloque Nacionalista Galego. De feito, todas as extrapolacións que se teñen feito sobre o efecto que tería esta reforma confirman ou nos dignos que si estas foran as reglas de xogo do ano 2009, o Partido Popular tería unha representación maior que a que ten neste momento. Por o tanto, está claro que a única intención real que ten esta proposta é consolidar e levar adiante un pucheirazo electoral. Con todo, creemos que tamén hai que valorar outras cuestións que están detrás desta proposta e, concretamente, enmárcase nun proceso de involución democrática no que está inmerso o Partido Popular e nun colaborador, ademais, no proceso de recentralización e de baleiramento das competencias do noso autogoverno. É falso que esta sexa unha reforma que busque o aforro. De feito, se analizamos o custe que ten o noso Parlamento, veremos como é un dos máis baixos de todo o Estado e realmente a cada galego ou a cada galega costa o Parlamento de Galiza 7 euros ao ano. É dicir, que tampouco desde ese punto de vista podemos decir que exista un gasto desproporcionado. En todo caso, nos tamén creemos que hai unha cuestión básica, non? Efectivamente, a democracia ten uns custes en termos económicos, pero pensamos que calquera outra alternativa que pode implicar un custe menor desde o punto de vista democrático, pois desde logo tería un resultados nefasto, non? Pensamos tamén que hai outras fórmulas que, se realmente o que se busca é o aforro, se poderían utilizar, non? Podemos aforrar no custe do Parlamento ao longo do ano, podense reducir custes, tamén se poderían levar adiante outras reformas administrativas que terían un calado e un impacto económico moito maior e que suprimirían, ademais, institucións que non teñen ningún tipo de funcionalidade práctica no noso país, como pode ser o caso das deputacións provinciais. Creemos que aí sí que habería marxe para que se producira unha reforma institucional importante, relevante, que suporía un aforro moi cuantioso de fondos públicos que se poderían destinar á loita contra o paro, que se poderían destinar á reactivación económica, pero vemos como nese terreo o Partido Popular non só non está disposto a entrar, sino que o que está facendo neste momento é precisamente reforzar as deputacións provinciais. E todo isto tamén se enmarca dentro dunha estrategia recentralizadora. Está claro que o señor Feijó é neste momento o cabalo de Troia do Partido Popular en Galiza para ir dinamitando o escaso autogoverno que ten xa neste momento o noso país. É curioso que o Partido Popular non plantese este tipo de propostas nin en Euskadi, nin en Cataluña, e que, sin embargo, o señor Feijó si o este facendo en Galiza. Nos somos conscientes de que neste momento se está producindo un proceso de recentralización e o señor Feijó que nos está dicindo que quere situar a Galiza no mismo nivel pois que Castela Mancha, que Rioja ou que Murcia. E nos, desde logo, cremos que Galiza é unha nación, que Galiza ten dereito ao seu autogoverno, que o Parlamento cumpre unha función social moi importante, que é un dos elementos básicos do noso sistema democrático, é o corazón do sistema democrático, do noso autogoverno, e que, desde logo, o señor Feijó está atacando precisamente ese corazón na liña de ir dinamitando o autogoverno e a capacidade de Galiza. Cremos, polo tanto, que este debate é un debate que está falseado, é un debate que oculta pois unha intención de involución antidemocrática, de colaborar no proceso de recentralización, e o Bloque Nacionalista Galego pois nestas condicións, desde logo, non vai a participar. Nos cremos que si hai que dar un debate sobre o sistema electoral é a respecto de como mellorar o seu funcionamento. Parécenos que esa é unha das claves neste momento e non imos, desde logo, a reducir esta cuestión
oposición, así son 71, 75 ou 80 deputados e deputadas. Hai marxe, desde logo, para mellorar a representatividade dos cidadáns, para mellorar o funcionamento do sistema democrático, e nese sentido pues van a ir tamén as propostas que nos presentemos e as alternativas que o BNG plantee neste momento.